Antes creamos unha instantánea, non? Agora vamos ver como revertir ese estado. Bueno, eu estive facendo unhas probas e estive engadindo unhos repositorios que, bueno, non están funcionando demasiado ben nesta máquina. Entón, cando fago unha actualización dos repositorios, como vedes, dame unha especie de unha serie de erros, vale? Que non atopa. Entón, bueno, podería modificalo, pero, bueno, como creei unha instantánea, é un bon momento para, bueno, ver como podo revertir esta situación. Entón, primeiro que hai que facer é apagar a máquina, e agora veremos como revertir, vale? Entón, collemos e dicimos, estamos aquí, vale? Pero eu creo unha instantánea aquí. Podo coller e dicirlle, quero restaurar. Está me dicindo, está a punto de restaurar instantánea. Pode crear unha instantánea do estado actual da máquina e, o sea, que me está dicindo que podo, por se non quero perder o que teño agora, podo crear unha instantánea nova de onde estou agora. Pero, bueno, non me interesa, vale? Non me interesa porque estou nun estado que realmente non fixe moitos cambios e non quero guardalo. Entón, desactivo esa opción, non quero crear unha instantánea e dou a restaurar, vale? Entón, ahora mismo, se inicia a máquina, debería estar no estado anterior. Imos a comprobar. Vale, chegamos a página de inicio, iniciamos e vamos a ver o estado no que estamos. Arrancamos un terminal. Vale, ponémonos como superusuario e facemos o mismo comando apt-get. Vale, e deberían non aparecer as liñas que aparecieron antes. É dicir, volvo a estar no estado anterior. Vale, acabamos de ver como crear unha instantánea e como restaurar un estado anterior creado.